Imos a pedir unha cita para o médico. Escribimos en Google Sergas e damoslle a intro. Baixamos e pinchamos en cita de atención primaria Sergas. Vai nos salir a seguinte pantalla. Aquí salenos a tarxeta, elixiríamos a nosa. Vamos a coller a primeira. Poñeríamos a línea da data de nacemento e as iniciais e despois abaixo o número da Seguridade Social. Vainos abrir esta ventana e imos ir a solicitude de cita. Elixiríamos onde queremos ir, por exemplo, a médico de familia. Elixiríamos consulta ou receita, neste caso consulta. O día que queremos ir, por exemplo, 17, aceptamos e sairánnos as horas disponibles. Por exemplo, as 8:30. Unha vez feito, imos baixando e sería confirmar. Neste caso, agora hai que poñer o teléfono para que nos chamen. E confirmaríamos cita. Xa teríamos a nosa cita para ir ao médico.